O topónimo Corrubedo, nome de lugar e parroquia do concello coruñés de Ribeira, está formado polo sustantivo curro, procedente dunha raíz prerromana, moi antiga, cor, cercado de forma circular, e o adxetivo latino vétero, vello. Refírese, pois, á existencia no lugar dun curro considerado vello no momento da creación deste nome de lugar, que experimentou unha disimilación vocálica en posición átona, na súa primeira parte curro, que dou o corro actual. En canto a vedo, é a evolución do adxetivo vedro, do latín vétero, con perda do R por unha disimilación respecto do outro R de curro. É sorprendente certamente que un irmán meu, alumno do Instituto de Coroso de Ribeira alá polos anos 1969 e 1970, recorde que daquela o conxerxe deste centro educativo ia avisando polas aulas aos alumnos da parroquia de Corrubedo para que saísen uns minutos antes por causa do transporte coa frase textual que se preparen os de Corrubedo. Vedro, Corrubedo, frase que lle facía graza ao alumnado, que non sospeitaba, nin supoño que os profesores, que aquel home estaba pronunciando o topónimo cunha forma máis próxima á que tuvo originalmente. Ainda dicía Vedro daquela. Dado o risco que antano supoñía o bravo mar de Corrubedo para a navegación, o seu topónimo aparece en varios cartularios, aquí houve sorte, marítimos dos séculos XIV e XV, con formas antiguas, que aínda amosan o adxetivo romance vedro do topónimo moi claramente, procedente do latino vétero, co seu R aínda conservado. Así o do cartógrafo mallorquino Angelino Dulcer do ano 1339 cita o topónimo como Corovedro. O Atlas catalán de 1375 do xudeu mallorquino Croques Abrán resista Corovedre. No mapa mariño do ano 1467 do cartógrafo italiano Gracioso Benicanza de Ancona figura Corovedro. En canto á primeira parte do topónimo, unha atestación do ano 1597 do arquivo da Catedral de Santiago cítao como Currovedo, con curro aínda, cando a aldea pertencía á parroquia de Olveira. En toda a documentación posterior aparece sin o R, tal o Catastro de Ensenada, ano 1752, e o Dicionario de Madoz, ano 1845. Ademais deste Corrubedo, con B, existe outro en Mazaricos, e Currovedo, con V, o nomenclátor de Galicia recollo con V, como nome de lugar da parroquia de Labrada, do concello lugués de Abadín, que o profesor Pil considera procedente de, isto é moi importante, de Currovetero, curro vello. Parentes toponímicos de Corrubedo, na súa segunda parte, que non perderon o R por non teren outro na primeira sílaba, son Pontevedra, a Pontevella, Fontevedra, consecuentemente, a Fontevella, e Saavedra, o Pazo Vello, e un longo etcétera.